Que me o fixeron, non? Sempre me gustou o folclore da nosa terra. Ainda penso que podo aprender algún paso. Non é o momento, Adriana. Xa aprenderás máis adiante. Que che parece agora un pouco de pop dos 80? Non me parece mal. O pop tamén me gusta. Sou un tipo moi receptivo. Quen dixo o pop? A min encántame. E a min, e coñezo moi ben o pop mundial. Exagerado. Pois mirade, os alumnos de sexto de primaria van bailar unha canción do grupo sueco ABBA. Coñecedes? Alá vimos co... Gimme, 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 amen, midnight. Un aplauso para eles. Que ben resultou este percorrido polo mundo. Pois sí, moitas grazas a todos os nenos e nenas de primaria e aos seus mestres por mostraros esta diversidade artística. Queremos facer un agradecemento especial para a mestra de música, Olaya, que promoveu este gran proxecto de danzas do mundo. Un forte aplauso para ela.
de novo, queremos facer un agradecemento especial á mestra de música Olalla, quen proveu este gran proxecto de Danzas do Mundo. Un forte aplauso.